prefieres, a Cristiano o Messi? Pues cualquiera nos vendría bien para el Celta, seguramente. 66. 66. Levamos, creo que unha actualidade en torno a 200 peñistas e creemos que podemos igualar, se non superar, o número dos peñistas do ano pasado, que estaba en torno a 215. É a primeira visita que recibimos de Aspas, sí, que nos fai unha enorme ilusión. Para nos é un día totalmente festivo e de orgullo máximo. Agradecerlle a visita desta lenda viva e nada máis. Como ya veña moitas máis veces, que aquí ten a súa casa para o que necesite.